Veo a visitarnos a avó de Valentina. Non está Valentina? E Valentina sabíao? Ah, vale, vale. Pois podes levantarte a xunto a boa, e darlle unha aperta. Dices unha aperta? Digo eu. Vale, e te podes quedar aí de axudante, eu creo, Sí, que che parece? Bien, vale. Pois, bos días, como se chama? Buenos días, moi bien. Como se chama vostede, que non o sabemos? Yo, Esther. Esther, vale. Vale, eu sí que o sabía, ahora que me acordo. Bueno, pois que ven a facer? Rosquillas de carnavales. Rosquillas de carnavales? Porque é da nosa tradición, bueno, se non queda aquí, non sei se será de máis sitios. Porque como ven a cuaresma e non se podía comer carne daquela, pola xente que facía rosquillas, e como dura moitos días, pois a xente comía rosquilliñas na casa. E non se podía comer carne? A cuaresma non, porque é algo de iglesia, é pagana, era a tradición. Solo podían os ricos. Ah, mi hija, aí va eu. Sí, aí va eu. non podían comela, pero os pobres non. Vaya. É como os ricos había poucos. Pois os pobres que facían rosquilliñas. Como a rosquilla lle gustaba a todo o mundo. Non, hola. Mira, pero eu creo que nin tan mal, Eu si non me deixan comer carne, pero me deixan comer rosquillas, estou bastante contenta, Eu tamén. Bueno, pois para eso, facer rosquillas, leva harina, leva azúcar, leva ovos, leva anís, pero como son meniños non lle quixemos, claro, Vale. o anís, e traemos esta a esencia. leva arrollado, Ajá. leva algo de tulipán deste, de flora, e leva limón rallado. E como non hai anís para lle botar para que aquele máis así líquido, o que truxen esa naranja exprimimos ya. Moi ben. E fai de líquido. Ajá. E vamos a sal tamén, sal unha hariña para que non ten sosas. E vamos a facer a masa e despois damos ya eles para que enrosquen, vale? Moi ben. Eu vou facer agora a masa e mentres que conten un conto. No, creo que teño un encargo, non? Escribir a receta, veña. Anda a acordar. Creo que teño un encargo. A la reparte, Valentina, toma. A ver, María ou Esther, cal é o encargo que teño mentras ela fai a masa? Hai que escribir a receta mentres eu fago, vale? Hai que escribila. Bueno, non nos fan falta os estoxos, polo que vexo. Poniendo esto todo que está aquí diante, vale? Vale? Por si no se equivocan. Bueno, pero é boli, non? Non é boli? Ou é lápiz? É boli ou é lápiz? Claro, o boli non o podes borrar. Pois ela escribía aquí as recetas todas. Neste libro, máis ou menos. Aquí puña as recetas todas. De bizcochos, de comida, de cremas. Claro. E eu que non me de herencia para min, claro, porque pasa dos pais aos fillos, e dos fillos despois aos netos, verdad, Valentina? Así que xa sabes o que te espera un libro. Que maravilla. Verdad? Que maravilla. Bueno, pues vamos a empezar logo a fazer a masa. Podemos escribirlo con lápiz. Podes collelo se queres. 4 ovos, poñer, 4 ovos. A ver, atendede, que vos está axudando. 4 ovos, con V. Veña, 4 ovos. Faced a lista así mellor para baixo. 4 ovos, de baixo, o seguinte ingrediente, de baixo, o seguinte ingrediente. Así como se suelen facer as receitas, vale, Valentina? Un kilo. Acordadevos como se escribe kilo abreviado, así é máis fácil. KG, kilogramo. Como no? KG, a letra K e a G. Kilogramo.
azúcar. Una pouca quantitinha. Uma cucharadinha. No, eu pensava um pouquinho mais. Manteiga. Uma cucharada de manteiga. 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 Un pouquinho. Uma harinha de sal. Assim. Uma harinha de sal. Sal. Ahora, el anís, para ver cómo puede el anís. Anís. Nos poñemos. Anís. Un chorrillo. Vale. Sí. Ahora rollar. Un rollar. ¿Qué pasa con el rollar? Yo no me acuerdo de los rollares. Levadura. Sí, vale. Montevideo, que es el tamaño. No pasa nada si vos equivocades que está escrito con Boris, es una novedad, ¿eh? No pasa nada. Joder, me da suerte. Lo está haciendo. Ahora rallamos un limón rallado, medio. Mirad, en medio, vamos a repasar el paso. Limón, relazo. Así vamos. Hasta que no se pega el dedo, ¿vale? A mí justo. De fora para dentro e que non se quede pegado nos dedos ao final. Pega, hay que estar a amasarse. E cas mans, non ten ninguna máquina que lo faja, Eu teño robot na casa. Claro, pero esas son as que saben mellor. Sí. Para o robot tamén están boas. Tamén, non? Ai, me gusta. Pasa que moita xente non, claro, non pode, non ten tempo. É unha axuda. Yo no sé qué pone. No, hay como 48. 42. Pero como ainda se pega algo, vamos a botar outra pouquinha de farinha, vale? Eso vai a estar bien. Sí, mira, verduras. Cachitos pequeñitos. A mí tamén. É que me enseñou, a ver, é que me enseñaría a mí a facer filloas. Xan. Ayer a miña... Ela. E a nai. Eu xa teño fillos para merendar. Hola. Pois eu hoxe te vou entrar na receta da miña nai, que me enseñou a facer filloas. É super fácil. Medio litro de leite, 200 de fariña e unha pinguinha de sal. Pero despois, cando acabedes aí, des a mirar como se fan, que está moi guai, vale? Ala, seguir enrollando, pero que rápido, xa. Y de hecho dijo la madre.
decir... Vale. Vale, y Valentina, temos algo para a boa, non, de Valentina? A ver, que temos para a boa? Que? Un diploma. Un diploma por vir a visitarnos, claro. Gracias por toda vos. Sodes encantadores. Gustouche vir? Encantoume. Bueno, pois mellor Por mellor así. Vale, mirade, pois agora, como é momento de baixar ao patio, que Valentina vos reparta as bolsiñas que ten 2 rosquilliñas para cada un, en cada bolsa, para levar para casa. E logo á volta do recreo, se queredes, comemos unha rosquilla e unha filloa máis, vale? Ok? Sí? Yo tengo muchas preguntas.